Converter o edificio dos Churruchaos nun espazo totalmente accesible e funcional é o obxectivo da reforma integral que se está a levar a cabo no inmoble. Que a obra vai a mellorar sustancialmente pois as condicións dos diferentes oficinas e despachos que había aquí e, por suposto, queda garantido unha vez que se introduce un ascensor neste edificio a accesibilidade universal para todos os veciños e veciñas. Os traballos avanzan a bo ritmo. Así as cousas, a semana pasada o Concello aprobou unha prórroga de 5 meses para o remate das obras. Segundo a nova folla de ruta, estarán finalizadas en xullo deste ano. Que se ralentiza un pouquiño máis a execución da obra ao necesitarmos permisos nas zonas colindantes con outras comunidades de propietarios, polo tanto se deu esa prórroga de 5 meses que vai ata xullo deste ano e recordar que esta é unha obra subvencionada por fondos europeos, polos PIREP, que debe estar executada e certificada a 30 de setembro deste ano. Trátase dun proxecto cofinanciado con fondos europeos polas axudas á rehabilitación de edificios de titularidade pública xestionadas polo Ministerio de Vivenda e Axenda Urbana. Conta cun orzamento de 1,27 millóns de euros. Unha vez que se vayan pois rematando todas as obras, veremos como se reconfigura tamén o reparto de servizos e como se reubican os traballadores. En todo caso, sí que é un edificio que sirve de complemento perfecto ao edificio institucional da Casa Consistorial, que está rematada, e, polo tanto, traballaremos conxuntamente tamén nos servizos para que sexan máis cómodos, tanto para a nivel interno, para os traballadores, como para a veciñanza. Do custo total da obra, a empresa adxudicataria incluiu melloras por máis de 82.000 euros. Consistirán na dotación do mobiliario e de outros elementos.